Un ano máis a festa de San Bartolomeu encherá as rúas e prazas de Noia. Marta Sánchez será a cabeza de cartel desta edición, que como de costume está repleto de artistas locais e nacionais. Cantantes como Soraya, Tamara ou Henry Méndez, grupos como La Edad de Oro del pop español, orquestras como París de Noia ou Combo Dominicano, unha variedade de estilos musicais no que pretende ser unha festa para todos os públicos. Este ano serán 4 días de festa, que discurrirán entre os días 23 xoves e 26 domingo. Como sempre, intentamos na cartel facer unhas festas na que distintos públicos se poden ver identificados con algunha das actividades, tanto sea por idade como por gustos musicales. Habrá tanto algo para a xente máis moza, para os que lle gustan máis o rock, para que lle gustan máis outro tipo de música, sobre todo tamén pensando nos nenos. Decir que todo o que sucederá durante os 4 días será con carácter gratuito. Son concertos eu creo que de nivel alto para un pueblo como Noia. Ademais da música, en San Bartolomeu tamén haberá tempo para outras actividades, como son a festa da empanada, o día da pesca ou o día da bicicleta. Desta forma, maiores e cativos poderán gozar da festa en familia. O Venres 24 eleximos un concerto, un dos platos fortes e un dos días fortes, un concerto tamén de música tradicional, de cancións tradicionales galegas, como é a Banda de Balbina, un grupo de música tradicional, das típicas que conocemos todos. Creo que na Plaza do Tapal é o sitio adecuado para eles. E tamén na Alameda, unha das actuacións estelares, como será Marta Sánchez, que será ás 12 da noite, e a Orquesta New York, tamén orquesta punteira entre as que hai galegas. O pregón da festa correrá a cargo do actor galego Antonio Durán Morris. Desta forma, dende Noia tamén queren homenaxear ao recentemente falecido Ernesto Chao, que sempre estivo vinculado cos actos culturais da vila. O pregón terá lugar os xoves a 1:30 da tarde no balcón do Concello.